A Pobra do Caramiñal apostará pola divulgación da igualdade coa celebración das 11ª Xornadas Muller e Ciencia, unha iniciativa que inclúe actividades para o público infantil, escolar e adulto. Un ano máis, as Xornadas Muller e Ciencia chegan á Pobra coa súa 11ª edición cunha programación que busca, según afirmou a concelleira de Igualdade, Estefanía Ramos, chegar a todas as idades, creando así referentes femininos e combatendo os estereotipos de xénero. A divulgación científica e a visibilización do traballo das mulleres en dita área serán as protagonistas. Esta é unha data fundamental para reivindicar a presenza das mulleres na ciencia, que é un ámbito no que sempre estiveron presentes, pero non tiveron o recoñecemento que se merecían. A ciencia tamén é un espazo de mulleres, e é imprescindible que as nenas o saiban, o coñezan e teñan tamén estes referentes femininos. Do 9 ao 13 de febreiro levaránse a cabo actividades adaptadas a cada público. Nos centros de educación infantil, os máis cativos achegaránse á ciencia a través dun contacontos con Moni Creques, centrado nas figuras da primatóloga Jane Goodall e da inventora galega Xoaquina García, pioneira na creación de roupa impermeable para protexer aos traballadores do mar. Para os centros de educación infantil temos preparado para a semana do 9 ao 13 de febreiro un contaconto interpretado con Moni Creques que van a chegar ás máis pequenas e pequenos a vida e investigacións, por un lado, da primatóloga Jane Goodall e polo outro a vida da muller pioneira Xoaquina García, denominada a Jaxola. Esta muller, originaria do Porto do Son, é inventora do material hidrófugo que elaborou o primeiro traxe de augas confeccionado con liño e aceite. Para o alumnado de cuarto de primaria, as xornadas apostan pola experimentación directa, con obradoiros prácticos nos que o estudantado poderá realizar sinxelos experimentos facendo ciencia en primeira persoa. O alumnado de cuarto de primaria, ademais de facer actividades que visibilicen a figura de Xoaquina García e do seu método científico, queremos enfocar estas xornadas a obradoiros prácticos cos que nenas e nenos poidan experimentar por si mesmas e teñan a posibilidade de facer ciencia en primeira persoa e temos preparado uns experimentos sinxelos baseados en electricidade estática, densidade de líquidos ou tamén en reaccións químicas básicas. O programa culminará o 11 de febreiro, coincidindo co Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia, coa intervención en liña da matemática da USC e divulgadora científica Elena Vázquez Abal, especialista en xeometría diferencial e recoñecida con importantes premios pola súa traxectoria divulgadora. Ampliamos as xornadas ao alumnado infantil e primaria, teremos uns contacontos e uns talleres de experimentos científicos para eles, porque nas primeiras idades, cando se construen os roles e os estereotipos, queremos achegar a ciencia dun xeito próximo, participativo e divertido, para que as nenas e nenos poidan experimentar e entender que a ciencia está ao lado e ao alcance de todas e de todos. A charla retransmitirase ás 4:30 da tarde, con participación aberta a través dunha ligazón que se publicará nas redes sociais do Concello e quedará disponible posteriormente na canle municipal de YouTube.